Legas, que é o 17 de maio, o próximo martes. Comezamos os actos que temos organizado dentro do Concello con esta conferencia. Mañá temos outra cousa para os máis pequenos. Durante toda esta semana e todo o mes, como veredes, nas cristaleiras do centro temos unha exposición da persoa a que se dedican este ano. Nada máis pola miña parte, simplemente dicir que Ana é veciña da Crañas, é da casa, entonces xogamos na casa. É un placer para nós tela do Cristo de Mouraz, de outra temática de antropoloxía, algo relacionado co Porco Antón, tamén de Espasante, fixo varios artigos desta índole. Pouco máis que dicir, agradecerle que esteña aquí con nós, que nos fale, que nos ilustre sobre o Cristo de Mouraz, que a veces era unha piedra fita tan olvidada, que estaba ali, que está un pouco olvidada un pouco por todos, e a ver si entre escoitando estas cousas podemos volver a darlle un pulo ao Cristo de Mouraz, facer algo ali. Sabedes que dentro do Concello de Mañón todos os anos nos encargamos nós de limpalo, somos, ainda que pertence a 2 concellos, somos nós os que estamos mantendo. E pouco máis pola miña parte. Nada máis, Ana, moitas gracias por estar aquí con nós, e nada máis. Sí, sin problema. Escoitase ben? Sí, vale. Reitero o meu agradecemento por